De nova polémica está servida entre a Mancomunidade do Salnés e o Concello de Vilanova, desta volta polo redeseño do mapa de xeodestinos turísticos. O Consello de Turismo de Galicia deulle luz verde nunha axustada votación e co rexeitamento xeneralizado do sector privado a inclusión de Vilanova en Mar de Santiago, un novo xeodestino do que forman parte tamén Pontecesures, Catoira e Valga. A presidenta comarcal critica a estrategia do alcalde Gonzalo Durán. Cada vez que unha persoa este descontenta por un resultado democrático, ademais avalado por un xulgado, se lle vai a crear un xeodestino en Galicia, isto sería un reino de taifas, quer dizer, isto non tería ningún sentido, non? Entonces, consideramos que é unha decisión errada, arbitraria, e que, bueno, desde aquí pues, queremos reiterarlle a Xunta de Galicia e a Consellería competente que recapaciten esa decisión. Para iso, a Mancomunidade xa presentou varias alegacións, todas elas rexeitadas pola Xunta. Nesas reclamacións, o organismo comarcal argumentaba que o goberno galego está incumprindo a súa propia normativa coa creación dun xeodestino conformado por concellos que non son limítrofes. Con esta decisión, a propia Xunta de Galicia incumple a súa normativa, co cal Vilanova vai a formar parte dun xeodestino con outros concellos que non está vinculado territorialmente, porque está Vilagarcía de por medio. Unha decisión, ademais, con consecuencias para outros dous concellos, a Illa e Vilagarcía, que coa marcha de Vilanova quedan illados dentro do seu propio xeodestino. Vilagarcía queda pois, no medio de dos xeodestinos, pero non está vinculado territorialmente co Salnés, que é o xeodestino que pertence, e por outra parte tamén a Illa de Arousa queda tamén pois, desvinculada do xeodestino do Salnés, ainda que é unha illa, obviamente, pero tiña vinculación a través de Vilanova. A presidenta comarcal non descarta incluso presentar un recurso contencioso administrativo. Avanza ademais que isto pode ter consecuencias tamén no plan de turismo da Mancomunidade. Na Mancomunidade teremos que reconsiderar os nosos produtos, non? Porque, de feito, bueno, obviamente hai máis portos de referencia en toda a comarca. Aquí teño alcaldes ao meu carón de concellos que teñen portos de referencia e non nos gustaría ter que tomar esa decisión. E defende a súa xestión destes últimos 3 anos argumentando que polémicas a marxe en todo momento todos os concellos da Mancomunidade foron tratados por igual.